Señoras e señores, son as 6:35 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, que, por certo, estamos encantadísimos de que nos vexades todas as tardes, que nos mandades moitísimo amor. Donde? A través das redes sociais. @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que nos enviades e que cociñan dúas persoas que habitualmente son maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía. Un aplauso. Hombre, dixen que habitualmente son maravillosos porque habitualmente hai xente que acompaña a Xulio neste programa. Entón, ás veces a Xulio hai que aturar, pero levámoste ben. Claro. Sí. Sempre con xente maravillosa. Sempre con xente maravillosa como o programa Televisión de Galicia. Maravillosa, como Estefanía, que tal, como estás? Moi ben. Estás ben? Sí. Sí. Tes ganas de cociñar? Por suposto. Sempre, non? Eso sempre. Ti vives no vicio da cociña. Eu vivo para eso, sí. Ti levántaste pensando en cociñar. Sí, porque o primeiro que fago é o almorzo. Vale. Pois eu levántome a empapar. Sí, pensando pensando en papar. Encántame papar a todos os que ven este programa, gustalle comer, así que imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Aurita de Carral. Hola, son Aurita, do Ayuntamiento de Carral. Vou vos dar unha receta de pan de Carral recheo de carne, de chorizo e de queixo. Abrimos o molete, sacámoslle un pouco o miolo, despois collemos unha tixona, poñemos unha pouca cebola, pochámola un pouco, botamos a carne de tenreira e de porco, botamos o chorizo e despois ese refrito todo metémolo dentro do bolo e botamos de queixo do país, tapamos o bolo, envolvémolo en papel de aluminio e vai ao forno sobre 20-40 minutos. Pan de Carral é o mellor que hai. Un beso para todos. Vale, Aurita, gustounos. Un aplauso para Aurita, un aplauso. Gustounos a receita, sobre todo porque hoxe imos cociñar pan. Vamos a ese movimento, va. Este é o novo movimento da chavalada. Sí. Así ou así. Eu se pago eso, saco a cadera do sitio. Bueno, porque ti és un señor xa... Maior. Claro, xa Maior. tes a cadera de aluminio, non, esas cousas. Eu xa cheguei, a ver ti. Ese é unha frasaza, A ver como chegas ti. Bueno, imos cociñar algo maravilloso, espectacular, que nos encanta, como é o pan. Neste caso temos pan de Carral. Sí, que ten unha pintaza. Que ten unha pintada... A min táseme caendo a baba mirando po pan. Ela propoñía un pan recheo. Non sei que ides facer vos. A ver, Xulio. Eu? Sí, por exemplo. Porque tes pan na mau. Sí, mira, eu non vou rencher, pero vou facer unha cousa moi chula. Uf, xa... Mira, primeiro vou coller un pan, como este. Vale. Precisas un pan como este. Un pan como este. Vale. E vou no cortar, sin chegar hasta o final de todo, vou facer unha cuadrícula. Vas facer como... Unha cuadrícula. Como Carlas Peiras, cando lle faz así cuadradiños e lle botas crema. Vou facer unha cuadrícula. Sí, unha cuadrícula, vale. Vale, facer unha cuadrícula. Nesa cuadrícula vou derreter unha pouquiña manteiga con allo e vou no pintar todo. E despois neses buratos que queden vou botar mogollón de queixo. E despois vou no meter no forno. Gustoume cando dixeches mogollón de queixo. De varios queixos. Un igual hasta dos teus. Bueno. Sí. O de Xulio pinta ben, a ver como lle sabe, porque xa sabedes que aquí moitas veces temos que esperar a ver que lle pasa a Xulio. E Estefanía Colmeiro vai facer pan recheo ou non? Eu vou facer pan recheo. E collo o como a mesmo nosa pan que a convidada. Xulio. Teñen vicio con este... Este pan é o vos. Este é un pan exemplar. Que vas facer con ese pan? Pois eu, con este pan, vou a recortar o que é así a parte superior, como facendo unha tapa, e logo vou a baileirar o que é o miolo do pan, e aí vou a facer un recheo que irá a base de carne de porco, carne de tenreira, chourizo, queixo e logo ao forno. Eso é puro país, Puro país. Queixo, chourizo, carne e pan. E pan. De feito, está todo o país aí. Está todo aquí todo dentro, país está todo dentro. Galicia. Dentro deste pan vai estar todo Galicia. Todo aí metido. Bueno, pois, señoras e señores, cociñamos con pan hoxe. No Voltas co Prato, marchamos con Xulio Cuadrículas Mata. Adiante. Señor, que? Que bueno, gustoume, Gustoucho de... No, de cuadrículas Mata. Cuadrículas Mata, sí. Bueno, mira. A ver, aquí tes manteiga para enterrar, como che gusta a ti, non? Sí, é que fai falta moita porque o pan, como ves... Ti, quero dicir, ti... Cando morras, esperemos que sexe dentro de moitos anos, vas querer que te enterren con manteiga? Sí, porque protégeme do oxígeno. Vais a conservar mellor o caballo. Vas a conservar mellor, moi ben. Bueno, mira, manteiga por unha banda. Que se vaya derretendo, non moi fuerte, o fogo medio alto, vale? Vale. 6, 7, no 7. 7. Vale. Para a xente que ten vitro, para a xente que ten
Gas medio alto. medio alto. Medio Vale, alto. moi ben. Vou facer unha manteiga e cando derreta teño aquí, como ves, unha calleniña tamén para darlle así unha alegría, vale? Vale. Se vai facendo aí. Eso pica un pouquiño, Eso non? vai picar un pouquiño. Dalle unha alegría, como diste. Unha alegría. Vale. Vale. Perfecto. Entón temos un coitelo de serra, sempre para cortar o pan millor de serra, porque Sí. un dos outros podenos saltar cacodela e plac. Ah, Vale, entón, o sea mellor que por sempre eso de se serra. utiliza o de serra para o O de pan. serra, unha, porque o pan desafía os coitelos normales, os coitelos lisos, pero bueno, vou camiñar a cuadrícula. Bueno, se ti vai dando truco Vale. de Xulio no voltas co prato, eh? Mira, por ves, eso sin utiliza o de chegar serra. a final de todo, vale? Vale. Entón, vamos a facer unha cuadrícula que se consiste unhos cortes, Encadrados, non me digas máis. paralelos, Sí. nun sentido, O sea, en vertical e en horizontal, non? unhos cortes paralelos, sí, eso, Sí, en ambos vertical, sentidos. En ambos los horizontal. dous sentidos. Aí está, moi ben, Xulio. Isto para que é? Para que lle entre ben a manteiga hasta dentro. Vale, o vale, toque do allo e para poder meter o queixo, porque senón Buah. faríamos sería botar. E vai che quedar así a vertiño. Aí está, ves, vale, vai che quedar a vertiño. Que guai, como mola. Isto hai que facelo con cariño, sobre todo a segunda parte, porque Pa que non podemos, che rache. podemos rachar o pan, claro, e non queremos rachalo. Pero bueno, se é un bo pan por debaixo está... Sí, o que é Está importante é non consistente. chegar hasta baixo de todo para que nos quede unha cousa así, ves? Ala, que chulo. Que vai abrindo. É como un acordeón de pan. Un acordeón de pan. E agora vamos a facer unha cuadrícula que o seu nome ven dos cuadrados que vamos a ir logrando. Isto sabes para que está super ben? Pa que? Tes unha cea, por exemplo, na casa. Sí. Tes un montón de xente. Ah, E quedáchete corto co xantar. Claro. Dixeche, ostras, non pensei que iban a vir que tantos. eso, E tes un molete. en Galicia non soe pasar. Pero bueno, por si Bueno, pasa. por si acaso. Claro, por si acaso. Quedamos cortos, vámonos poñer un suposto Eso. de que estamos fora de Galicia. No, que che veo máis xente da que contabas, Claro, por aí exemplo. está. E tes un molete de pan. Pois faz esta historia, faz todo este tinglado. Qué Mira chulo, como vai quedando a como cuadrícula, mola. ves? E con isto, e cada invitado despois vai ir collendo un trociño que xa vai ter o seu queixo, o seu... Entón, ti xa vas ir sacando cada un o seu cadradiño, como Eso, cando cortas a tortilla en cadrados, non? Eso é. Entón, sacas o teu cadradiño e xa leva todo aí. Xa leva todo. É un maravilla. aperitivo ou unha merenda super chula. E isto, por exemplo, para a cativada é maravilloso. Tamén, o que pasa que para a cativada, pois igual non lle tes que poñer tanto allo porque é un sabor moi forte. Pero ponlle Non máis lle queixo. Non lle poñería... Home, queixo vai levar da bondo, Sí. Porque penso que vou meter todo o que teño aí, Claro, porque a manteiga vai ter ese aroma a allo, non vai levar allo. Eso, Entendo, mira, a manteiga. voulle botar para este pan Sí. uns 3 dentes de allo, para que teña un toquiño solo, ves Vale, como vale. queda? Hola, que chulo. E despois, Como a mola. hora de traballar, o que vamos facer é coller un cucharón ou algo para poñer debaixo para que nos axude Para que che abra. a abrilo, ves? Vale. Moi bo truco, claro, tens que levar o centro do pan, Eso non? é, elevalo ao centro para que vaya abrindo Moi ben, todo. pois estou gratamente sorprendido de momento coa receita de Xulio Mato. Marchamos, mentras tanto, con Estefanía Colmeiro. Vamos alá. Hola, Colmeiro. Hola, cañotas. Que tal, como estás? Moi ben, pois Ben. mira, eu aquí na tixola teño rehogando cebola e allo. Vale. E aí logo vou a botar a carne de porco e a carne de tenreira picada. Perfecto. Aí están vendo na casa, Estamos facendo o sofritiño. Carne de porco boa, tenreira tamén. E, Cuidado. como che comentaba antes, eu fixenlle un corte todo así ao redor Ajá. e quito ya o que é a A tapa. quitarlle a cabeza, non? Efectivamente, Sí, a boina. unha boina. É como, é a boina. Había che quedar bonita a ti a boina. É un pouco a boina do pan, así. Unha chapela. Unha chapela. Chapela. Unha chapela. Moi ben, gústame. Perfecto. Bueno, entón, este- quitarlle o miolo. Voulle quitar o miolo, que en este caso facémolo co pan de carral, pero bueno, poderíamolo facer con calquer pan. Xa. Está guai o do miolo, pero isto hai que aproveitar, porque hai xente, xa sabes, que é moito da miga. Claro, Hai xente pero que isto lle despois gusta a miga podemos por facer riba unha de todo. sopa. Ah, Despois con isto podemos facer unha sopa de vale, pan. vale, gusta. Todo se aproveita. Ou unha tortilla de pan. Unha tortilla de Ou pan. un pudín de pan. Ou un pudín de pan. O que Recetas queiras. con pan hai moitas. Hai moitísimas. E se sabedes receitas, por favor, chamade. 664-483419. Chamade a voltas co prato e contádenos. Vamos soltar unha pregunta polémica. Cal é o mellor pan de Galicia? Ai, Dios mío. Ui, que difícil. Non sabes Cal onde te é metes. o mellor pan de Galicia, vale? Esa é a pregunta. Podes chamar e comentar. Si nós decimos que é o de Carral, vos podes decir, pero que decides? Animais. Eso non é así. O mellor é o de Arzúa. Claro, é que o mellor é o de Arzúa. Bueno, Arzúa. ademais das a casualidade de que hoxe temos unha convidada que é de Carral. Ah, Así que imos ver que lle parece a convidada de hoxe o que facemos. Que pase, por favor, Aurita de Carral. Un aplauso para ela. Vente, Aurita, por aquí. hola. Que
tal, como Hola, estás? buenas tardes. Bien, bien. Como estás? Estás ben? Estou ben, estou. Así que és de Carral, De Herbes. De Herbes. Ayuntamiento de Carral son de Herbes. Que é parroquia, entendo, non? Ou é un lugar? A parroquia e Beira. Vale, o sea, que é un lugar da parroquia. Efectivamente. Mima, non se pode ser máis localista que ahorita, Solo lle quedou dicir a rúa e a casa. E xa clavámoslo. Bueno, xa que eres de Herbes. Pero, bueno, ali tedes a festa do pan. Do pan, sí. De Carral, que é agora, non? E pa semana que ven, o día 13. Que maravilla. Bueno, e ademais temos que agradecer a Aurita e a unha familiar súa, non? A panadeira. A panadeira de Carral, porque foi a persoa que nos deu ese pan que vedes aí, que estades vendo, que estamos cociñando hoxe. Aí o estades vendo. Así que pido un aplauso. Como se chama? Mari Carmen. Mari Carmen, a panadeira, unha das panadeiras de Carral. Un aplauso para Mari Carmen. Panadería Pedro Fernández. Panadería Pedro Fernández. Pois vamos a ver o que está facendo Fanny co pan da panadería Pedro Fernández. Veña, vamos alá. Achégate adiante. Chego adiante. A ver, Estefanía, contanos. Hola, Laurita. Hola, Eu creo que estou facendo Estefanía. unha receta similar a que ti presentaches. Sí, sí. Baleirei o pan do miolo e agora estou facendo o recheo. Fixe un refrito aí de cebola, allo e agora botei carne de tenreira e carne de porco picada. Moi ben. Podes metelo nariz se queres, Sí, no, ole ben, ole ben. Verdad? Ole. Sí, sí, Vale, sí, Artesanal, sí, sí. Vou no saltear Moi ben. e cando xa este ben salteadiño vou engadir un pouco de viño tinto e un chisquiño de tomate frito para que vale. colla así máis sustancia. Gústame. Sí, Que che sí. parece a ti? A mí tamén me gusta, sí. Ti crees que... Eu penso que vai ir ben a Que vai estar cousa. ben? Sí, eu penso que sí. Entón, cando isto este todo cociñado, adentro do pan. Adentro do pan. Na base vou a picar queixo e voulle poñer o queixo o que é na base. Logo vou botar o recheo da carne e vou a terminar con queixo. Con queixo. Anotade na casa, porque é un planazo e é un platazo. Vamos con Xulio Manto, veña. A ver, vamos. Arrímate aí. Hola, Hola, Laurita, Xulio. mira, que tal? Agora, Moi este... ben. Hoxe é Xulio Cuadrículas Mato e ademais é pintor. É pintor. Está creando obras hoxe, mirade, Pintor de fixadevos, pans. Pintor de pans, Mira, eu A ver. derretí unha pouca manteiga e botei un poquinho de allo para que teña o toque do allo a Do manteiga. allo. E abrín esta cuadrícula e estou na pintando con esta manteiga de allo para que se enchope un poquinho do sabor tanto da manteiga como do allo e despois voulle meter todo este queixo que ves por Mimaco aquí queixo, por estas cuadrículas. Mismo de queixo que hai aí, Por menudo traballo. E despois, sí, teño... Verdad? Sí, verdad. menudo traballo. No. O que tes ao lado non boto a man. No, nin de broma, nin de broma. Eu non vou tocar nada a ver se che vou estragar a comida, Xulio. Mira, voulle Despois botar... probámolo. Despois probámolo. Probámola. Sí, Sí, si este é o que quedas para comer e chega á mesa posta. Claro. Pero bueno, mira, voulle botar a varios queixos. Un queixo país, un poquinho de queixo afumado, un poquinho de mozzarella. Tanto Creo que rallada son tres, como- non? Tres queixos. 4. Ou 4. No. 4. Ah, no, 4. Tres. No, 3, Porque 3. son dúas mozzarellas. Vale. Tres queixos, pero dúas mozzarellas distintas. Que guai. Entón, ves, imos metendo por Sí. todos os lados. Sí, moi ben. Bueno, ahorita chegou un momento no que che teño que preguntar cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis. Mira, vouche dicir, a min vai me gustar máis a de carne, me parece, porque a min a mantequilla... Outra vez a manteiga traizoando Hai que darlle a unha Xulio oportunidade Mato, á mantequilla ahorita. Que pena que a manteiga outra vez traizoando a Xulio. Tan de manteiga Bueno. que é. Hai que Pero a ter mellor fe. probámosla e está rico. A mellor Claro, gustache. ben, isto- De efectivamente. todos os xeitos, grazas por ser tan sinceira. Claro, eu digo A a mí verdad. gustame, que se lle así. Sí. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Vale, moitas Un aplauso gracias. para Aurita de Carral, que está con nós. No a voltas co prato. Hoy temos un problema, Xulio. De cal? Temos un problema. Ti tamén? Sí, aparte do que teño eu normalmente, temos un problema. Mira, está chamando unha afectada. Sí? Sí. Pois hoxe non deixe teléfono afectados. Imos ata unha panadería, bueno, imos falar con unha panadeira de Burela. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, Como María. estás? Ben, moi ben. Tes algo que dicir dos pans que utilizamos aquí ou do teu pan? Pois, mira, a verdade é que calquera dos dous teñen moi boa pinta. Ajá. Bueno, está conciliador, Sí, eh? de momento sí. Eu pensei que iba a decir, porque o meu pan é o millor, Home, porque se pan... pa ela seguro que sí, seguro que fai o mellor posible. Bueno, pero que ten o pan da Mariña? Por que vos gusta tanto? Porque sí que é certo que na Mariña sempre reivindicades moito o voso pan. Pois o pan da Mariña tamén é un bon pan, non como o de Claro que sí, Carral. María. Pero Dixo non como o de é un Carral, bon pan. eh? Aquí no norte da Mariña de Lugo tamén facemos un moi bon pan
Cómese moito pan por esta zoa. Xa. Sobre todo, roscas. Non tanto bolos como vexo aí na imagen. Van, hai roscas tamén, Pero- Hai roscas María, tamén por aí. María, un día tes que vir e facemos algo co pan da Mariña. É verdad. Estaría Sin ben. problema. Pois sabes unha cousa, a min tamén me gusta moito a rosca. O sea, particularmente é un pan que me gusta moito, a rosca, sí, de toda a vida. Bueno, María, mandamosche un bico moi grande, moitas grazas por chamar, e xa sabes que as cociñas do A Voltas co Prato están abertas para cando queiras. Moitas grazas. Veña, un bico. Chao, Saludiño. chao. Hasta loguiño, chao, chao. Está Xulio metendo queixo. Mira, ves? Está Xulio metendo queixo no pan. Mira, este Está traballo un afogando o pouco- pan en queixo. É un traballo un pouco de orientales, pero... Que pasa? Aquí non se traballa? Sí, pero... Non se traballa? Pero Aquí? bueno, aquí logo decimos, chega ben. Ah, vale, aquí dicimos chega ben. Vale. Entón, estás Ves, metendo hai que queixo meter- dentro do pan. O truco é meter moito queixo para que despois os trozos que vayamos quitando todos teñan algo de queixo. Xa, que se derreta o queixo, Que se non? derreta Ese é o truco. queixo. Moi ben, deixamos a Xulio metendo queixo, vamos ver que fai Estefanía Colmeiro. Estefanía... Oh! Mira a miña tixola. Oh! Co Pero é que, chourizo. escoita, é que aquí hai un problema. Hai un problema. Isto xa se podría comer así a paladas. Home, Xa se podría comer queres así. unha paladiña? No. No. Deixa que se faga, despois comentaremos como está. Porque, mentras tanto, voulle contar a Galicia cousiñas. Xa sabedes que en Galicia somos famosos polo noso pan. Moitos deles, perdón, que me trabuco, e moitos deles teñen nome propio. Cea, Ousá, Neda, Santiago ou Carral, por suposto. Neste concello coruñés son moitas as panaderías que amasan e cocen de xeito tradicional, conseguindo así ese pan de miga esponxada e codia crocante que tanto nos gusta. Polo visto, parte do seu segredo ten que ver coa calidade dos cereais da zona e, por suposto, coa boa man dos que o traballan. E sí, o interesante é que hoxe descubrimos con eles pezas sempre... Estas pezas sempre se pode inventar algo novo e maravilloso. Pan recheo, como o que facemos hoxe, que non lo ia dicir. Por certo, a festa do pan de Carral é dentro duns días, do 13 ao 16 de maio, así que se podedes, ide por ali. E para todo o demais, xa sabedes, revisade as nosas redes sociais, @voltascoprato, e está pendurado todo, incluso esa saliva que se me quedou a min na garganta que parecía que non saía, tamén está pendurada nas nosas redes sociais, Estefanía. Estás ben, cañón. Sí, pasei no mal, Sí. No, casi empezo... Quedoume aí, sabes, cando che vai polo lado que non é... Eso é porque non probaches aquí a mistura que tiña eu na tixola. Estáme intentando conquistar. Estáme intentando conquistar coa Estou súa no mestura. conseguindo, creo, con Estalo esta conseguindo aroma, moitísimo, con esta sí. recendo. Sí. A Bueno, verdade é pois que sí. eu xa teño o recheo listo para rencher o que é o boliño de Vale, pan. vamoslle contar a xente, porque tes xa aquí todo isto cheo de queixo. Sí, non. sacamos o miolo Ajá. e renchín o que foi a base toda de Ui, queixo. que guai. Vale. E agora é cando vamos a rencher con a mistura de Atención, carne porque isto picada, vai ser... Vamos. chourizo, E o queixo vai se ir derretendo cando lle botas... Ola. Ai, como sabes de queixo, cañotas? ai, Estefanía. Ai, Estefanía. Este plato valdría para todos os públicos, nenos, maiores... Estefanía, non sigues. Estefanía. Bueno, verdade, si queres fagoche un... Por favor, non Si queres fagoche un para ti. Faime sete, non me fagas un. Ti non te me marees aquí, non te me vayas a desmayar. Non se dá conta de Galicia de como a recende, como cheira isto, É que dá gusto, de verdad, estar aquí. Mira, o recheo está ben que nos axudemos cunha culleriña Para ir aplastando, non? Bueno, máis que aplastar, para ir chegando un pouco a Colocando. todas as esquinas do que é o boliño do pan. Tampouco fai falta aplastar. Mira unha cousiña, dame pena, pero teño que ir ver a Xulio. Quer dicir, Cachis. non é que me dé pena ir ver a Xulio, é que me dá pena deixar de ver isto. Xa. Vale, Estupendo. adiós, bolo preñado de Estefanía. Adeus, cañotas. Ven conmigo, xa verás. Mira. De verdad, moi rápido, mira. De verdad. Eu xa teño todo rematado, vale? Sí. Aquí por riba botelle parte deste allo que me quedou Ah, na vale, manteiga. Botámoslle para que lle vaya dando Recordemos que leva 3 queixos, leva mozzarella, mozzarella, país, país e un afumado. e un afumado. Moi interesante tamén, Esta receita Mira. moi interesante. Esta é unha chulada de receta. Moi chula, moi Mira, chula, agora sí, vámoslo sí. cerrar para que se nos cociñe uns 25 minutos. Necesitamos 25 minutos a 160, 170 grados. Temos un problema. Cal? Claro,
Sempre hai problemas. Comigo sempre hai problemas. Sí, é que 25 minutos nos temos. Bueno, pero algo de maxia, hombre. Pero temos maxia televisiva. Creo que Estefanía vai co papel de aluminio. Vamos a ver rapidamente a ver que fai esta muller. Aí está. A ver, ti tamén, non? Eu tamén collín 2 papéis e vou facer unha cruz. Que guai. Eu Unha creo que cruz. mentre posa o papel de aluminio podemos facer a pregunta de concurso que sempre queda guai, non? A ver, cal é esa pregunta? Pero é sobre Xulio, a mellor sábela ti. A ver. A mellor sábela. A ver, Veña, dime, vamos alá. Que leva a manteiga de Xulio? Allo? E que máis? Guindilla. No, perixel. podemos Perixel? dicir. Sí, un pouquinho. Levaba perixel. Tamén, podemos poñer así un Allo e pouquinho. perixel. Sí, Ainda que con perixel, allo só botella podemos despois. admitilo, Pero se nos din allo e perixel, perfecto. Sería Que leva a perfecto. manteiga de Xulio? Allo e perixel. 664-4834-19. 50 euros en xogo. E creo que agora queren ir os dous ao forno. Dame impresión. Crees ben. Sí, Crees ben. creo ben. Pois veña, Sí. vamos alá. Imos aos fornos do Voltas co Pratos. Dous abridos fornos, metede para dentro. Ti dixeches 25 minutos. Sí, uns 25 minutos. A canto 25 a 30 tempo? minutos. A 160, a 170 grados. E ti? Eu o mesmo. 25 minutos, 70 grados está ben. 170. Vale, pois necesitamos saber que son queredes escoitar, Estefanía. Que son queres, cando este o... Que son quero, un galo. Un galo, veña. Xulio Mato, A mí é igual. pois un gato. Un gato. Un galo e un gato. Vale, perfecto. Pois, xa sabedes, cando soe, hai que darlle. E vexo que Xulio está na tixola e dalle, e non sei que é. Xulio. Pois mira, é un poquinho de panceta, de Oh. tociño entrefebrado, Oh, que estou facendo para que quede así un pouco cruxentinho, para botarlo despois por riba, e remato con isto e co perexil que leva a manteiga. Podenlle botar antes o perexil á manteiga, pero dame medo que no forno xa, se me... xa. Mira, agora que estou contigo, vamos resolver a pregunta de concurso, non? Vale, sí. Imos a Pontevedra. Olga, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como Hola, estás? Buenas. Como estás, Olga? Bien, bien. Estás ben? Oiches, ti eres, como digo, paneira ou non eres paneira? Eu sou moi paneira. Xa, parche que como a min. Me encanta o pan. Xa, pois estás xusto no día indicado, do programa. Vale, a ver, Vale. Bella, por 50 euros, que leva a manteiga de Xulio? Leva perixel, allo e manteca. Moi ben. Moi ben, está. Moi ben. Xa nos vale. Hombre, Moi ben, Olga, pois 50 euros que marchan para Pontevedra, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa. Vale, Vale. un abrazo. Veña, un Hala, bico, un bico. gracias. Chao. Gracias. E acabo de acordar dunha cousa, Xulio. dime, Ti cañota. nunca xogaches ao puño-puñete? Sí, Que dis, ó? bueno, non xoguei, pero vin xogar. Pero é da tua edad o puño-puñete? É anterior a min. Que dis, ti? É anterior a min incluso. Mi mapo non sabía que os neandertales utilizaban o Sí, puño-puñete. e os cromañóns. E os tamén. cromañóns, que Sí. pasada. E os da Arzúa. É os da Zúa xa lo abres lá, no abres desde a cara. Como era? A ver si vos acorda. Puño-puñete. Que tes por dentro? Pan e fermento. Moi ben, a ver ela. Puño-puñete. Que tes por fora? Pan e cebola. Moi ben. E a última xa. Puño-puñete. Que tes ao redor? Pan e calor. Moi ben! Que rico, xa! Sabíano que... Sí. A ver se saben no público, non sei se se verá no público, Ou colle o micro e arrancamos falar coa xente do público. Veña, vamos alá. Vamos alá. Un aplauso, por favor, para a xente que está aquí. Ahorita, que? Que? Como estás? Ben, ben. Ti sabías o do puño-puñete? No, No. no, Ostras. pois no, na Eu nosa teño- zona non Eu había teño iso. que confesar unha cousa. Dime. Eu tampouco sabía, non o sabía hasta como dixeron antes. Bueno, vale. Non o sabía, pero bueno, sei que se utilizaba moito, que se xogaba Pois, moito ao por na puño-puñete. nosa zona nada. Pois mira ti, Mira Nada, ti. mira. Bueno, así que admiradora, fan do pan, Claro, hombre. de toda a vida. De toda a vida, Toda a vida. Ti és desta xente que reserva un cacho de pan para tomar despois de comer o postre. por si. Ves? Sí, É que hai xente que ten ese vicio no corpo, por si. Como media Galicia. Pois É a min así, gustame moito. Así É que así. acabo de comer ese corrosquiño de pan, Eu como moitísimo pan, pero eso non fago. non fase. É como moito pan, son capaz de comer un arroz canteiro, eu solo. En serio, En non o serio, fago. e non o Mira ti. fas. Non sei, pero gustame metelo no yogur. O pan. Pan no yogur. Ah, no yogur, Sí, pois sí. eso nunca probei, Bueno, cada un ten a súa tara. É así. Efectivamente. Ahorita teño que marchar ao forno. Ah, Ven vale, sobra, vale? vaite. Veña, un aplauso ahorita, que está cortado, no voltas co prato. Vamos ao forno, os dous fornos, Vamos a abrir os dous fornos á vez. Veña, vamos a abrir os dous fornos á vez. Estade preparados, Veña, ponte aí, Estefanía.
Ponte aí, Xulio. 3, 2, 1. Abrimos os fornos do Voltas co prato. Sí, aí está. Estefanía non me fixo moito caso. Eu adianteime, sí, eu... Pero bueno, non pasa nada. É que eu sou moi adiantada. Vamos ver como recende. Veña, vamos co de Xulio, que vexo que a xente está vendo aí en pantalla. Vamos. Xulio, abre eso, por favor. Mira. ¡Hala, hala, hala! Mira esto. Mira esto. Mira E esto. ahora vamos a botar a Madre panceta, mía. que temos aquí crujentiña, como ves, o touciño entrepebrado. 3 queixos, manteiga, allo, touciño entrefebrado, perexel. Que máis queredes? Que máis queredes? Comelo. Isto non hai noutra televisión. No. Isto non hai en ninguna televisión. É así. De feito, no resto dos programas seguramente houbera Non tido hai 15 minutos máis de forno. É Pero así. aquí non hai. E vamos ver o de Estefanía agora, Atención, porque Estefanía Colmeiro ten un pan recheo de 2 tipos de carne, queixo, chourizo, mi madre, para derreter. E para rematar este super pan recheo, ¡Oh, maiña querida! voulle meter un ovo frito. Bueno. Eso é trampa. Tirou a casa pola ventá. Eso é Tachán. trampa. Veus arriba? Que pasada, Mira, Pecho ahora. Buf. Eu creo que podemos facer a pregunta de concurso. Sí? Adiante, veña. Veña, imos alá. Que leva dentro o pan de Estefanía? Carne picada e chourizo e queixo. Queixo. Carne picada, chourizo e queixo. 664-483-419. 50 euriños en xogo. E creo que chegou o momento de levantar a Aurita de Carral. Así que, por favor, Aurita, levántate e camiña cara a nós. Un aplauso para Aurita. Ai, Aurita, escollichelo día, Escollín o día, verdad? Escollichelo día, sí. Ven, pasa por aquí, pasa Pasa por aquí. Esta é a zona de probar, aquí, ponte aquí. Aquí. Ponte aquí. Bueno, pois Aurita, chegou o momento de que probes, así que, cando queiras, vas probando o de Xulio, máis o de Xa máis fácil. Estefanía. Si, ponte aquí, sí, si queres, Xulio, para gracias. axudar. Si queres aquí. temos Dalle aí, un platiño. Aurita, cando A ver, queiras. vamos a probar, a ver. Mi madriña, para derreterse hoxe, non voltas co prato. Aí está ese pan de Xulio. Pan de Carral recheo, Isto, a mí xa me... Por mí xa gana Estefanía polo huevo. A ver que che parece, Aurita. La manteiga non lle gustaba moito, pero bueno, ímolo ver. Imos ata Outes, a ver se damos 50 euriños. Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, Cañota. Como andamos? Como estás? Pois moi ben, aquí sentada no sofá. vale. Estás ben. Si estás vendo a televisión de Galicia, estás ben, Carmen, é así. Sí, todos os días vos vexo. Así me gusta. Pero bueno, Así me gusta. Veña, por 50 euriños, que leva dentro o pan de Estefanía? Leva carne de recheo de carne de cerdo, Sí. de ternera Sí. e queixo. E máis outra cousa que sacamos do porco. Outra cousa que sacamos do porco que nos encanta, que se fuma. Ah, chourizo. Moi ben. Olha, Ai, mira, Carmen, facendo chourizo, con tanto que me gusta. déchesme un vuelco ao corazón, Bueno, mándoche un bico grande, gracias por chamar. Vale, boas tardes Chao, para todos. chao. Veña, un veciño, chao. Hasta logo, chao, chao. Chao. Ai, que, tiñan pintaza? O que? Tiñan Ui, pintaza. Aurita ten unha cara que non sei se é de que non lle gustaron ou que lle gustaron os dous e non sabe cal ganou. Moi ben. Claro, máis ben ese, non? Sí. Pois chegou o momento, Aurita de Carral, que trouxe uns pans dunha Espectaculares. tía, prima. Prima. Dunha prima súa, dunha curmá súa, así que Aurita de Carral, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Está moi difícil. É iso que non me gusta a mantequilla. Xulio ou Estefanía? Pero mira, vou volver por Estefanía. Dicindo a verdad. ¡Estefanía Colmeiro! Ahí está, Estefanía Colmeiro. A gañadora do día de hoxe, Aurita, moitísimas grazas por De estar con nada, nós. gracias a vos. Pasáchelo ben? Sí, de maravilla. Pois nós encantadísimos. Señoras e señores, non marchen, queden coa Galega na hora galega. Vémonos o luns a merendar.